O Concello de Ourobe, Miguel Muñiz, convoca vos hoxe aquí para presentar dúas obras que, entendemos, poñen o final feliz, o resumo, a o que foi o entroido do Grove 2008. Temos que destacar, sobre todo, o traballo que fixo Miguel con esta edición deste libro, que algúns pudeche ver na entrada, e que hoxe vos presentamos. Todos e todas coñecedes a Miguel, seguramente a persoa máis eficaz, máis humilde e máis particular de cantas en coñezo, que desenvolve o seu traballo, o seu traballo profesional como fotógrafo, como delegado de un medio de comunicación, como responsable de outro medio de comunicación que está na rede. En ese sentido, cabe destacar a súa valía profesional, o seu esforzo diario, a súa maneira de estar neste mundo e moi especialmente esta edición deste libro que hoxe presentamos, que para min é unha auténtica sorpresa, aínda que coñecía a xestación do mesmo, funo vendo desenvolverse, funo vendo facerse, pero o resultado final parece-me realmente espléndido. Aconsello-vos vivamente a todos e a todas os membros dos comparsas que pagades con ele e a todos os que vos gustan as cousas do entroido, porque realmente estamos nunha edición realmente fantástica. Por outro lado, presentamos tamén o que foi a edición do disco, da grabación das historias das comparsas do entroido 2008. É un doble CD no que están todas as comparsas que están, non me estendo máis neso. En todo caso, están as que participaron no Festival de Comparsas e están tamén aquelas que non participan no festival, como os Grobeiros ou os Firrás, pero que quixeron estar aquí no Marino onde grabamos este disco cando estábamos rematando o entroido. Vamos a ceder a palabra a Miguel, que é o protagonista real deste acto. Despois falará vos alcalde e para rematar este acto antes do concerto de Corais, subirán aquí os membros das comparsas, os directores, os responsables, para entregarles a cada comparsa un exemplar deste libro e deste disco que hoxe presentamos. Nada máis, moitas gracias. Boas tardes a todos, gracias por estar aquí nunha tarde tan chula, para estar por fora, por haber vindo. Moito gracias a algunhas persoas que atravesaron o Bao e veñen de fora, de Cambado, de Villa García, un amigo que de Vigo. Eu estou acostumado a estar nesa parte. Non sei, isto me mola. Había xente que ia acostumar nesta tarima, que está acostumado en outras tarimas. Non tiñe de aquí, non era máis que aquí. Darlle gracias en primeiro lugar a todas as comparsas, sobre todo os directores responsables, a xente que está pois eso, nas comparsas que foron que me pasaron a información, me axudaron, puxeron todas as facilidades para facer isto, non? Sin eles, pois, non sería posible facer o libro. Se saleu así o libro, que, bueno, creo que quedou bastante digno, pois é porque temos un carnaval que creo que é un dos millores de Galicia, pois, con comparsas, con desfiles, con todas as actividades que se fan. O pouco que intentí facer no libro, pois era iso, retirar todo o que se fai durante o carnaval, durante o entroido, para que este conservado no tubo. E nada, estarei que disfrutedes, non? Con que unha persona só me guste o libro, pois xa me sinto satisfeito. Bueno, o libro é... Quero dicir, vamos a ver. Fixeno eu, encarguime de coordinado, de arbitrar e tal, pero non sería posible gracias a todas estas persoas que me axudaron dunha forma ou de outra, pois eso, de las comparsas, ou a xente que me facilitou cualquier dato, pequenos datos, outros máis, pero bueno, que sin esas informacións, pois non podría haber salido, sabe. Especialmente, teño que agradecer a colaboración de Carlos Crespo, que me axudou con o diseño, a colaboración de Lino Prieto, que me axudou cos textos, a colaboración de Asimino Cabañeras, que foi que fixo a revisión lingüística e aturou bastantes horas para corregirlo fatal, a Bea Pizarra Mascato, que foi a persona que fixo retoques fotográficos, a miña moza Diana Costas, que aturou para escribilo, pasalo, moitas horas de tal. E, bueno, agradecería tamén, pois, o Mancillo Grave, neste caso, que me dera a oportunidade de presentarlo xunto co CD,
Eu o único que digo é que espero que vos guste, que para mí pues, é a primeira vez que fa un traballo destas características, e, bueno, se tamén este efeito, que saleu, queria adicarlo a meu pai, especialmente porque, bueno, unha xente máis próxima a mí, por sabe unha historia, outra xente non sabe, que se eu estou facendo fotografías, hoxe en día, tú conheces un pouco por o tema este, é porque na casa, no pai, desde sempre, pois sempre está con a cámara, nas comidas familiares, nas bodas, todos os eventos, nos viaxes, sempre tiño unha cámara, e meu pai, porque me comprou a miña primeira cámara, reflex, e cando era un rapaz, empecé a hacer fotos, e foi que un pouco me inculcou isto, e hoxe estou aquí, pois, un poquinho, por o tema da fotografía, por aí. E nada máis, espero que vos guste a todos, que disfrutedes, muchas gracias por asistir, simplemente. Sobre o que significa o entroido no Grove e o que significa para todos os veciños do Grove pois todos estes días de leticia, de crítica e de ironía. Eu dixen en este escenario non fai moito e volvo a decir que foi o gallo de gravar este CD que hoxe presentamos e entregamos que as comparsas son necesarias nun concello como do Grove con un nivel moi alto. Son necesarias porque detrás da crítica e da ironía sempre a caricatura tamén significa mesmo. Entonces, entre as caricaturas, as comparsas, o entroido en xeral, é o resumen da crítica e da ironía sutil, graciosa, fina, ácida, e iso é mostra de inteligencia. E como dixen aquel día, volvo a repetir, no Grove hai dabondo, nas comparsas hai moita e moi boa, e eu non podo máis que animarvos a todos a continuar facendo esta crítica, esta ironía, que o obxectivo sabemos que somos os políticos, pero xa nos dixeron que isto iba no cargo tamén, e que no 2009 esa crítica, esa ironía, esa acidez sea incluso máis fina e máis amorosa, porque vai significar que o Grove, os veciños do Grove siguen vivos e siguen disfrutando e vivindo do seu povo. Non me estendo moito máis, agradecervos a todos que os estedes aquí, convidarvos a seguir disfrutando e vivindo do entroido, que espero que estedes xa preparado o entroido 2009, e que esa inteligencia que sempre amosades volvámonos a disfrutar todos no entroido 2009. Darlles gracias aos directores e representación de todas as comparsas, convidarles a todos a quedar despois deste acto a valorar e a disfrutar das corais que van a actuar. Un pouco máis, Miguel, moitísimas gracias. Tuve a ocasión de ollar o de Inozón na entrada. O libro me parece unha verdadeira obra maestra e é outra mostra máis, como todas estas fotografías e caricaturas que estamos vendo, que, como sempre digo, o mellor do Grove, e hai moito bo, está en todos os que estáis aquí, que sodes as persoas, os homes e mulleres, veciños, en definitiva, do Grove, e por eso, desde logo, merece a pena ser alcalde en estes momentos. Moitas gracias e disfrutade. Gracias.